Non só do persoal, senón da opinión pública en xeral, o contido dunha proposta que nos acaba de chegar ao Ministerio de Administracións Públicas o xoves pasado en concreto, sobre a proposta para armonizar e adaptar o réximen de clases pasivas o que é a legislación vixente actual conforme se fixo a reforma na idade de xubilación e outras condicións máis que xa están no réximen xeral a día de hoxe modificadas. En primeiro lugar, queremos manifestar o noso rechazo total ao contido do documento que se nos ven de trasladar, donde pretenden e quedan así mismo moi solapados todos os que son os aspectos positivos que a día de hoxe tiña o sistema de clases pasivas, mezclándose dunha maneira moi sibilina e moi feita a conciencia co peor do que está a día de hoxe establecido por o réximen xeral da Seguridade Social. Tendo en conta que estamos a falar de un colectivo de funcionarios e funcionarias das administracións públicas que aquí en Galiza representa máis ou menos uns 62.000, aproximadamente 62.000 mutualistas solo no que Muface, onde están a mutualidade a que están adscritos en este momento o persoal máis afectado sería do ensino, de correos, de Administración Xeral do Estado e a propia Administración Xeral da Xunta de Galiza. E estarían tamén afectados o persoal mutualista que a día de hoxe está afectado sería ISFAS, que corresponde ao que é o persoal militar, e Mugejo, que é o persoal de Xustiza. Nos, como CIGAT e como central con representación a nivel do Estado español, temos presencia tamén no Consello Xeral de Muface, que é onde a nosa presencia se visibiliza e se fai valer tamén a nosa opinión. Facer un comentario con respecto ao que o Consello Xeral de Muface. En primeiro lugar, tamén manifestar a nosa rotunda oposición a como se están supostamente negociando, porque a día de hoxe nos, como central sindical, solo temos noticia do avance deste borrador que nos remiten desde Función Pública en Madrid, non tendo constancia no propio Consello Xeral de Muface, que en principio sería o Consello o que tería que estar vendo e tendo coñecemento do que se está intentando modificar dentro do que é o réximen de Muface. E nós, como participantes, repito, dese Consello Xeral de Muface, no seu día e cando se convoque oficialmente ese Consello, porque está sin convocar tamén, pois faremos unha proposta ao pleno para que se posicione en contra desta reforma e de como se está a facer. Facer tamén aquí unha crítica e unha chamada de atención no senso de que temos coñecemento tanto pola prensa como por noticias que nos achegan á central sindical de que tanto comisións como UGT como CESIF levan toda a semana pasada negociando e sentándose ca administración no que están traballando na proposta que nos remiteu no seu día a administración. Tampouco sabemos, a día de hoxe, si o texto que se vos traslada e que poñemos en coñecemento da opinión pública é o texto definitivo que no seu momento irá á mesa xeral. De todas formas, decir que nós temos feito chamada de atención á administración, primeiro, coa nosa posición e rotunda negativa a esta proposta que nos veñen de facer, e segundo, pola forma na que se está a negociar esta suposta armonización ou esta futura modificación que van a ter ao réximen de clases pasivas. Comentar tamén que supoñemos e damos por feito que isto é fruto do recente pacto que acaban de acadar con comisións e UGT, no que se fai referencia nunha das líneas e moi sustinta a condicións, xenéricamente así de memoria non me acordo, pero algo así como que fala como condicións ou modificacións ou adaptacións do que son do réximen das clases pasivas. Entendemos que a día de hoxe, nós como central sindical entendemos que
ese diálogo, o suposto diálogo que están tendo en canto a este importante tema coas outras centrais sindicais, pois se dá ou ben no ámbito dese pacto social que acaban de asinar, ou ben no ámbito do pacto social do que son as propias administracións públicas. Pacto no que no seu día nós, como central sindical, non quixemos nin asinar nin participar en el, porque supoñía e supón a confirmación de todo o que está a acontecer dentro do que é o ámbito da función pública en xeral. E estando conmigo e sendo un dos colectivos máis afectados, o que é o profesorado, llevo a pasar a palabra a Anxo Louzao e el polo miúdo vai a facer o comentario sobre que isto vai a supoñer e as súas opinións.